pois un festival de música internacional como Clas Clas, o que supón é a poñer a Vilagarcía no mapa internacional dos eventos de música clásica, e creemos que, bueno, que vai a ser a parte dun evento cultural de maior relevancia probablemente do ano que temos en Vilagarcía. Tamén a nivel turístico, pois é un elemento moi importante de dinamización das nosas visitas. E poñer a Vilagarcía no mapa internacional dun evento de alta calidade que se pode vender, digamos, en calquer punto do mundo, en calquer capital europea, que podría estar ao nivel de calquer cidade do mundo. En Vilagarcía van a topar pois uns espacios mellorables para poder facer pois algúns dos concertos ao aire libre, como pode ser este pazo de la Golpilleira no que estamos, e tamén as instalacións municipais, o auditorio municipal, o Salón García, que temos unhas instalacións realmente interesantes tamén para coñecer, e que toda a xente que veña queda realmente sorprendida do que é Vilagarcía, unha cidade pequena da costa de Galicia, pero que estamos totalmente seguros de podemos competir en calidade e en bo facer dos eventos pois con calquer cidade do mundo. Pois o Clas Clas é talento a raudales, é pasión pola música, pola boa música, e tamén é, pois, non sei, é amor. Eu penso que é o arte ao final é amor en estado puro, é que os artistas lle dan a súa vida ao público, o cal é unha maior expresión de liberdade e tamén de amor.